España. Una. España. Grande. España. Libre. Arriba España. Arriba. Neste edificio que temos aquí ás costas, desde o inicio do alzamento militar, en 1936, este centro vai se convertir nun lugar de represión e de penas e de abusos por parte do franquismo contra a poboación de xeito especialmente singular, non? Primeramente a represión durante o período de guerra, despois vai a ser centro, pois, por exemplo, de represión ligada á presencia de Franco no Pazo de Meirás nos primeiros anos. Tamén vai a ser un centro de represión singular contra a resistencia franquista, non? Contra a guerrilla franquista. E por último vai haber un período importante, non? Que se vai a producir a partir da década de 1960, non? Ca loita contra o franquismo, non? E a cantidad de persoas que van a pasar a penar por este edificio, non? Coruña tivo varios cárceres durante toda a súa historia, pero anteriormente estaba a cárcere do Parrote, que está ali situada onde está hoxe o Hotel Finisterre. O curioso do tema é que era unha cárcere moi antigua, onde entraba auga porque estaba a borde do mar, entraba auga nas celdas, e a xente tiñanlle un noso tremendo a esa cárcere. Entón, empezou a facer unha presión popular para que construírase unha nova cárcere na cidade máis moderna, máis ampla. Este é o resultado desa presión popular. Que era unha cárcere húmida, insalubre, en condicións infrahumanas, e se decide, pois, efectivamente, facer o novo cárcere no entorno da Torre de Hércules. O cárcere, durante o período republicano, chegou a ser incluso un modelo de xestión pensado precisamente na reinserción dos presos a nivel estatal. A que se conta de que era, naquel momento, no período, digamos, da Segunda República, era un dos cárceres máis modernos, máis avanzados, con máis medios. Na Coruña nace este cárcere pensando na reinserción. Na Coruña pódese documentar ese carácter de humanización dos presos, non? E do respeto ás mínimas condicións de vida que ten que ter, pois, unha persoa que ven a penar un delito ou unha débeda coa sociedade, non? Ademais desa época, son os postulados de Concepción Arenal, que cando empeza a visitar as cárceres, empeza a facer tratados sobre as condicións dos presos e que teñen que mellorar. Esta cárcere bebe directamente de todo iso. Despois do 8 de julio, o que se convertiu foi, máis que nun cárcere, case un centro un campo de concentración encuberto, un centro de reeducación no sentido máis malvado do término, non, por decirlo de alguma maneira, e todos esos, digamos, valores de reinserción social, non, e que ten ou debería ter a pena no sistema democrático desapareceron, bueno, efectivamente, porque tamén as penas eran sumamente arbitrarias, non? O sea, aquí se condenaba en xuicios sumarísimos, sin respetar as mínimas garantías do dereito de defensa, sin respetar absolutamente nada, claro. O cárcere pasou a duplicar, triplicar, superar moito o número para o que estaba concebido, non? E, por lo tanto, a cantidad de persoas que metían dentro dunha mesma celda, non? A xente enfermaba aquí dentro do cárcere porque non se cumplían as mínimas condicións de higiene, non? Pretendían, conseguían imbuir o terror e o pánico dentro dos propios presos para, bueno, como pretendían tamén crear no conxunto da sociedade, non? E o que facían, pois, na sociedade, pois, imagínate o cárcere, non? Dicir, imbuían dentro dos presos ese pánico nun cárcere, pois, sobrepasado pola cantidad de xente que estaba nesa prisión, non? Pero si hai testimonios de adultamiento nas cárceres e condicións, pois, certamente malas, porque ao final a comida era escasa, había palizas, tamén había, pois, esa incertidumbre de que va a pasar comigo, vían como levaban a presos que non volvían, e, bueno, eran condicións moi duras. Algo que vai a romper, desde logo, o franquismo, e está perfectamente documentado. Como eso vai a virar de maneira radical, desde logo, sin cumplir ningún criterio de respeto aos dereitos humanos, a partir de 1936, co alzamento na Coruña que se dá, pois,
entre, bueno, pues os primeiros días despois do lanzamento do 18 de xullo, a Coruña, pues, en torno ao 20 de xullo, non? Os represaliados exclusivamente do funcionariado municipal foron 122 persoas destituídas xa. 10 foron logo fusiladas, asesinadas, etc., ou se desapareceron físicamente, pero 122 persoas, é dicir, aproximadamente un 15%, exclusivamente do funcionariado, falo do funcionariado municipal, foron botados fora. E logo entraron todos os propietarios de fábricas, é dicir, expulsando a todo o mundo, as cigarreiras foron expulsadas todas, as misteiras exactamente igual, é dicir, foron uns días, uns meses iniciais de un terror. A represión en sí é unha forma de asegurar o poder, porque o que é o certo é que aquí o franquismo non tiña apoio popular, fixéronse co poder pola forza. Chega o franquismo, os militares fanse co poder, e a forma que teñen de, pois, digamos, manterse é mediante o uso da forza e a represión e o medo á poboación. É algo que se usa en todos os réximenes autoritarios e que o réxime franquista non foi unha excepción. Depuracións, de eliminacións de posto de traballo, vale? A represión física de asesinatos, ¿no? Del tiro na nuca. O sea, hai todo tipo, unha gama amplia de maneiras de crear o terror e de controlar a poboación. Habría que demostrar o poder que tiñan, vale? E ao mesmo tempo crear, mira o que lle pasa ao veciño, non? Ten cuidado porque che pode pasar tamén a ti. Claro, sí, está absolutamente calculado, perfectamente calculado. Non todas as mortes eran por fusilamientos, vamos a ver, a veces existía tamén o garrote vil, que estaba aquí na prisión, despois tamén aplicábase moitas veces a lei de fugas, que os sacaban da prisión, decíanlle que estaban libres, e como se saían, collían e lles metían pola espalda un tiro, por exemplo, e despois sí que estaban os fusilamentos no campo da Rata. E ademais eses fusilamentos, pois xeralmente eran espectáculos macabros. Iban todos os mandos traían os mandos do exército, ali formaban un corro, vendo como fusilaban e como mataban a xente inocente, incluso había música e todo, era un espectáculo satírico horrible. Os presos eran conscientes de que contra eles se iba a ver a máis brutais das represións, non? É dicir, o franquismo empregábase contra o disidente, o que consideraba o franquismo que era disidente, non? Con unha saña tremenda, é dicir, o franquismo sacou do medio todo o que pudo sacar, e se non sacou máis xente do medio, pois como os nazis non mataron máis porque a maquinaria do terror non daba para máis, pois a maquinaria do terror do franquismo non daba para máis porque as instruccións eran moi claras, non? Sacar do medio, é dicir, eliminar a aquelas persoas que consideraban, bueno, pues simplemente que non estaban adheridas a ese novo réxime. Coñecemos as cartas de xente que escribe pouco antes de ser fusilado, ou eses dibuxos de xente que mentras estaba nas celdas dibuxaba unha maneira de sobrevivir e de... Sí, os testemunhos son bastantes os que temos do cárcere daqui da Coruña. Volvendo aos diarios de Sir Alonso, hai o testimonio do seu home, Francisco Miguel, que conta que sacaban todos os días a varios do cárcere e os levaban a fusilar, pero sempre deixaban a un vivo. E conta que o día que o sabe porque o un que quedou vivo do día anterior foi el. Claro, eran testimonios duros e difíciles. Pero na nosa contorna seguramente non atoparemos un lugar de represión que aglutinara nun punto tantas persoas a penar como se deu no cárcere. Pensa que, ademais, o cárcere tiña ao redor puntos tamén que xogaban un papel nesa represión, non? É dicir, o cárcere era o lugar onde penabas, onde te detiñan, onde estabas a espera pois, de pasar por un consello de guerra ou de ser fusilado no campo da Rata, non? Poucos metros deste penal, non? O penal onde recollían a todas estas persoas ao campo da Rata onde pasaban a perder a vida e o lugar onde se realizaban
enterramentos clandestinos entendidos como enterramento que se facía por parte das autoridades, os mismos que ordenaban a túa morte, fora de comunicar ninguna destas circunstancias a túa familia e sin que superan os teus amigos e familiares onde estabas, non? En que paradeiro ias a acabar. O novo cárcere provincial da Coruña, que nacera cun modelo humanista e orientado á reinserción, converteríase, tras o golpe do 36, nun dos principais escenarios da represión franquista. As súas celas, pensadas para educar e reformar, enchéronse de medo, fame e tortura. Centos de persoas foron detidas, sometidas a malos tratos e executadas sen xuízo, algunhas a garrote vil. Pero o terror desprazábase máis aló dos muros. En Punta Arminia e no Campo da Rata, o réxime continuou a súa obra de sangue e silencio. Sí, era un descampado, pero bueno, a ver, sí que é certo eso que decíamos, que alguna vez fíxose un chamamento como para que viña xente e anunciábase, porque claro, estaba a intención de que fora o máis popular posible para meter medo, claro, se ves que están fusilando a alguén que é contrario ao réxime, con toda a música, todo o mundo aplaudiendo, ao final non vas a rebelarte contra o réxime, claro, que é o que se trataba, é o sentido de todos estes fusilamentos, xa digo, totalmente o sea, as persoas inocentes e sen cargos. De feito, había incluso guardias do exército, unha liña maiores do fusilamiento, con fusil, controlando o tema, para que non se escaparan os que iban fusilar, para que non houbera un motín ni nada. Claro, entón tampouco tiñas máis opción, tiñas que obedecer, vamos. Pois aquí temos un monumento elaborado por Isaac Díaz Pardo e dedicado íntegramente aos fusilados do franquismo neste mesmo lugar. O máis importante que temos é, sen dúbida, esta fotografía que está aquí, que mostra a única imaxe que temos constancia dun fusilamento. O que se ve é o fusilamento, aquí, temos un público por aquí, temos o corpo do exército guardando con fusiles aquí, como comentaba antes, para que ninguén se desmadrase, e máis público vendo todo o fusilamento. Esta era outra técnica de represión, como le vamos dicindo, para evitar que a xente se desmadrase, para que vira terror e non actuase contra o réxime. E seguramente aquí tamén habería, claro, banda de música. Había un intento de ocultar eses corpos, de que a familia, porque era un intento máis de represión, que a familia nunca xa máis atopara o corpo dos fusilados, vamos, dos represaliados. Entón, moitas veces, os fusilaban e os levaban fora da cidade, e aparecían, pois iso, en Carballo, en Carral, en outros sitios alleos á cidade, e que, cos transportes desa época, ademais, era complicado que chegaran a atopalos. Moitos dos que eran fusilados en esta zona, as familias podían recollelos e leválos ao cementerio, non? Entón, no cementerio civil hai unha zona que se está estudiando cada vez con máis profundidade, no que figuran, se van localizando algúns destes fusilados, non? Bueno, despois, co paso do tempo, moitos familiares solicitaban poder recoller os restos dos familiares e trasladaros a unha tumba, digamos, normal, non que quedaran aí. Entón, hai bastantes familias que conseguiron eses permisos e os levaron os restos ao panteón familiar. Moitas das persoas que mataron xa desgraciadamente non teñen familia, porque eran persoas moi novas, persoas que con 25, 23, 24 anos as mataron e xa non teñen familia, pero hai outra xente que sí, non?
Entón, de feito, que nos estamos encontrando con familiares, con netos, con bisnetos, que non sabían que os seus familiares foran asesinados. Non? Polas fosas, podemos saber que na Coruña, entre aproximadamente xullo do 36 e maio do 38, houve un total de 45 matanzas distintas. Non? Esta xente non foi enterrada de forma ordinaria, non había unha lápida, non había unha cruz, os seus familiares non eran os que enterraban os familiares, senón que foi o propio exército franquista e os militares os que tutelaban os corpos desde que eran detidos até que eran fusilados e despois hasta que eran enterrados. Non? Entón, eso nos fala tamén de unha intencionalidade non só eliminarlos físicamente, sino facelos desaparecer para sempre, que as xeracións futuras non souberan que existiron, non? Trataron de borrarlos até da historia. Non? O soño da República dera paso ao pesadelo da represión que o franquismo levou a cabo no cárcere provincial e na súa contorna. O novo réxime non tiña abondo con apagar a luz da República, senón que non dubidou en empregar o medo e a represión para converter en cinza calquera lembranza de liberdade. Tras máis de 40 matanzas na Coruña e case 90 anos despois, moitos dos descendentes desas vítimas aínda non saben onde están os restos dos seus familiares. Neste caso recuperamos os restos de Francisco Miguel, que foi fusilado en Bertoa xunto a outros 3 coruñeses que hai escasos meses tamén recuperamos e honramos na Casa Consistorial. É certo que as novas xeracións arroxan cifras preocupantes, non? Respecto ao coñecemento que teñen daquela época. Un 30% dos mozos e mozas desearían voltar ao franquismo como ideal de vida nun país e, polo tanto, creo que temos a obriga democrática de explicarlle ás xeracións que veñen o que pasou, a loitar contra os que queren borrar a memoria histórica e a memoria democrática e aqueles que, basándose nuns principios etéreos da transición, pensan que non hai que contar todo o que fixo o bando sublevado e o bando fascista durante aqueles tráxicos anos. Estes crimes non son crimes do pasado, porque as fosas comuns non son algo do pasado, son algo do presente porque foi un crimen que é de lesa humanidade, porque estamos falando dun crimen de desaparición forzada, e ese crimen continúa até o momento presente, porque eses corpos continúan desaparecidos tanto para as súas familias como para o conxunto da sociedade a día de hoxe. Non? Aquí se intentou exterminar unha parte da poboación simplemente porque non pensaban igual, non? Que aqueles que tiñan subvertido o orde democrático.